O Museo do Gravado de Arte recibiu no 2024 a máis de 9.000 visitantes, un ano no que se incrementaron as exposicións e se seguiu formando concursos e talleres sobre o gravado. Un dos puntos culturais de referencia na comarca é o Museo do Gravado de Artes. Pouco a pouco, e grazas a todo o traballo que hai detrás, cada vez máis persoas coñecen esta particular galería centrada no gravado e que no 2024 viviu un incremento dos seus visitantes. A atracción de xente que nunca viñera ao museo está sendo realmente moi boa, porque temos non xente só estacionaria que ven na época do verán, xente estranxeira, tamén moita xente de Galicia, de Santiago, hai unha afluencia maior de xente de Pontevedra, gracias tamén á difusión coas outras exposicións que temos fora do museo, non? Este ano pois estivemos en Vigo con varias exposicións e iso atrae tamén a xente ao propio museo, non? Faise unha estimación de que se achegaron alrededor de 9.000 persoas ao Museo do Gravado de Artes, aínda que o seu impacto real é maior. Hai que sumarlle que as nosas exposicións se viron en outros lugares, en Madeira, en Portugal, en Guarda, en Portugal, en Salamanca, en Madrid, pois eu creo que alrededor de unhas 15.000 persoas en total, só pensando nos lugares de fora, non? A verdade é que a xente que puido ver os fondos do Museo do Gravado durante o ano 2024 foi considerable. Un dos maiores atractivos que ten é o gran número de exposicións que albergou o Museo en Artes no 2024, un ano que foi moi completo. Polas tres salas do museo fixéronse 13 exposicións e fora do museo fixéronse 11, polo tanto son 24 exposicións nun ano preparadas, comisariadas, con afluencia de público, pois considerable. Poucos museos a nivel internacional seguramente non teñan esta cantidade de exposicións ao ano, non? Ademais, conta con diferentes talleres que atraen a un alto número de profesionais e xente que quere formarse no gravado. Non? Como é o caso dos obradoiros de gravado que realizamos durante todo o ano no museo. Non? Pensemos que facemos entre 2 e 3 obradoiros especializados para xente máis profesores de arte, artistas, pero non só iso, senón que tamén fixemos obradoiros para institutos, para colectivos de adultos, fixemos obradoiros non só nos talleres do museo, senón tamén en outros concellos, como Rianxo. A pesar de estar nunha parroquia rural, o Museo do Gravado atrae cada vez máis o interese e a mirada de moita xente de todos os puntos de Galicia, España e de fora, xa que outro dos seus atractivos é o seu arquivo. Os artistas gravadores nos están coñecendo, artistas gravadores internacionais e as súas familias nos están coñecendo e están facendo doazóns ao propio museo. Iso aumenta os nosos fondos, non? Pensemos en obra doada por Quintana Martelo, por Julio Zacrison ou por o propio Deflek Capeller, non? Un alemán, outro un peruano, un galego, que nos van achegando obras para que as depositan no museo e para que a xente as coñeza, non? E diferentes visitas que se realizan ao museo, como esta mañá, que os alumnos do IES Espiñeira coñeceron máis a fondo os seus segredos. O 2025 acaba de comezar, pero agárdase que será un ano con moito movimento. Ben de xeito tamén espectacular, porque vamos a comezar o ano con varias exposicións. A verdade é que vamos a estar non só coas exposicións daqui das nosas salas, alrededor dunhas 9 exposicións, pero estaremos tamén en grandes cidades como pode ser Xangai, Pequín, con obra de Picasso, e tamén en Alemania, en varios museos de Augsburgo, con obras de Goya, Dalí e do propio Picasso. Este venres inaugúrase un novo proxecto na Deputación de León cunha mostra que estivo xa en Salamanca.